Ola a todos e a todas, somos Carlota, Andrea e Irene e pois o día de hoxe imoslle facer unha entrevista a unha veciña de aquí de Touro. Vamos a empezar. Como te chamas? Florentina Lois Ramos, Cantos anos tes? 73, Onde vives? en Prevediños, Onde traballaches nun pasado? en Francia, E de que traballaches? de niñera. Nalgún momento senticheste rebaixada por un home onde traballaches? No, Pagáronche menos que un home? no, E algunha vez te rechazaron por ser muller? no. Traballando, como foi túa experiencia? Buena. Boa. Que máis nos poderías contar? Bueno, que sempre me dediquei a coidar normalmente nenos. Agora non, que agora estou jubilada, pero antes, desde que vim para España, dediqueime a coidar nenos. Moi ben. Bueno, pois gracias, Florentina. De nada. Chao.